A Federación Provincial de Confradías de Pescadores de Lugo puxo en marcha a campaña divulgativa Mar de Lugo para promocionar a gran calidade dos produtos pesqueiros da flota artesanal e do marisqueo das súas seis confrarías. Grazas á axuda económica do GAC, é posible realizar este audiovisual no que recuperamos unha parte da nosa memoria histórica coas vivenzas e recordos das xentes do noso mar. Grazas a todos os que fixestes posible este proxecto. As Memorias do Mar de Foz. O vínculo entre Foz e o mar ven moi de lonxe. Ao longo da historia existen probas que dan conta da estreita relación dos seus poboadores co mar e cos recursos que procuraban del. Eu teño algún papel vello por aí donde dice que a primeira actividade mercantil do pobo de Foz foi a venta de peixe fresco nos mercados de Mondoñedo. Eh? Estouche falando, pois, que sei eu, do século XVIII. As primeiras referencias do vínculo desta vila co mar datan do século XV, cando o seu porto figuraba entre os portos da Cornixa Cantábrica, que contaba con tráfico internacional integrado nas rutas entre Inglaterra, Flandes e Portugal. Xa na época moderna, concretamente no ano 1929, nace a súa confraría de pescadores, encargada ata hoxe en día de aglutinar a actividade pesqueira e mariñeira nesta vila. Vendíase na ribeira ali, aí onde estaba a Casa do Mar antes. Vendíamos lá aí a lotes, ou por centos, ou por dúcias. Eu acordo vendela por dúcias, pedirche dúas dúcias, tres dúcias, 10 dúcias, un cento delas, 200, e íbase vendendo así. Solo que intervenía a cofradía, claro. A venta ahora aquí xa non hai venta, antes vendíamos todo aquí. Íamos vender os chicharros, parábamos, esperábamos ali na barra para entrar, temos esperado 2 horas co peixe na coberta. Porque daquele o peixe do cerco, mira se cambiou, daquele o peixe do cerco non se vendía en Burela. Vendíase aquí. Dende sempre, os homes de idade lembran que o oficio de pescador era duro. Máis duro, se cadra, que agora. Levábamos unha cociña fora, había que poñer a roupa de aguas para facer de comer. Nosotros, os mariñeiros, 12 ou 14 homes, pois facíamos os camarotes como podíamos, uns encima de outros, mollados, colchonetas de folla. Entendes? Pasámoslo ben, que éramos xente nova, pero de mala maneira. Antes andábamos de mala maneira, como se suele dicir, porque agora os barcos son moito mellores, tenen bons comedores, boas camas, tenen ducha, que antes non había nin ducha. Íbamos para o mar e dormíamos 10 ou 11 homes en 2 metros cuadrados, ou 3. E estaba un cos calcetís na cabeza do outro e así sucesivamente. As embarcacións non eran como a hoxe. Eran embarcacións máis cativas, máis endebles, non tiñan as comodidades que tiñan hoxe, pero bueno, había que andar no que se podía e como se podía. Daquela andábase por aquí en lanchas, pouco máis eran que como aquela, como a verde aquela, como o Jesús Dolores, lanchas pequenas de 14 metros e 15. E non había sondas, non había radares, non había nada. Entón ibas para o mar e levabas un barril de raba ou chicharro mazado e tiñas que estar aí engadando, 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 para que se xuntara o chicharro. E depois largalo, porque como non había sonda non se vía nada do resto, únicamente que se vira de ardor cando ardía a auga, senón había que estar aí matizando. Co bonito levábamos no barco onde andaba eu, no Quintanero pequeno, levábamos 1000 litros de agua. E éramos uns 16 mariñeiros. Non nos podíamos nin duchar, nada máis que lavar a cara de mala maneira. Nin lavar a cara moitas veces. Ibas así po mar, e uns pescaban, outros non pescaban, e despois chegabas e vendíalo, pagaban aquí catro vendedoras que había, a como quería, a como podía. Ahora tenen a súa boa cociña, tenen boas camas, tenen televisión, ou seja que pásano ben, ou seja, pásano ben, vamos. Pasa o tempo cando está no mar máis relajado, da outra maneira non había nada. A actividade deste porto estivo sempre complementada co transporte de mercadorías. Isto propiciou que a faena se estendera paulatinamente e trouxo consigo que saíra á superficie unha grande actividade, como a do cabotaxe, que foi un sostén moi importante durante décadas. Tuvo anos que sí foron moi importantes, como foi o cabotaxe, foi moi importante porque era a actividade que aglomeraba a todos os ciudadanos. Pero para aqueles tempos eran barcos grandes e a María era como era. E entraban aquí, viñan a arresto por aí e cargaban, porque este muelle, onde o vedes, é un muelle largo. E un cargado aquí, desde ali hasta aquí, daba moitos puestos de traballo, porque cargaban madeira, descargaban sal, traían sal de fora, e iban cargados de pinos para Gijón, pa Pasajes, iban para varios sitios. De cada pouco tempo, de cada 2 ou 3 días, entraban dous ou tres barcos. O 90% era a madeira en puntal, o sea, a madeira que se puñía, carrexaban os camións, claro, para o porto, ali estaba posta así de cabeza os puntal, tal, e chegaban os barcos. Aquí houbo meses de entrar no Porto de Foz máis de 150 barcos durante o mes para cargar de madeira, non? Aquí foi moito, moito, moi importante. Había maderistas tamén na zona, no pueblo, aí. En fin, esa foi a razón de ser do Porto de Foz durante moitos anos. A pesca nesta vila, construída pois ao longo de séculos de experiencia artesanal, atopou daquela un rumbo novo cara a unha produción máis industrial. O esforzo pesqueiro evolucionou ano a ano. Mesmo houbo épocas nas que as capturas foron moi abundantes, o que axudou a mitigar a fame dos habitantes da vila. E o chicharrón, pois claro, vais, aquela eran moitas as toneladas que pescaban, pescabas o chicharrón, botabas en pilas no muelle, botabas en pilas no muelle, e vendíase como se podía, e viñan os coches e levábano a lastre, levaban a lastre, alo po interior, alo pa Palencia, pa Burgos, e por aí adiante, todo por aí. E claro, e eso quitou moita fame do país. Recordo precisamente andando no Quintanero, con Eliseo Quintanero, era o bonito, andábamos ao bonito, no hermanos Quintanero, que pescamos en 2 días e medio o bonito, 32 toneladas. No tempo da agulla andábamos á agulla, e había agulla, oh, había agulla cantidad, collemos cantidad, vir cargados moitas veces a tope. Precisamente o ano 49-50 fora un ano extraordinario. Tanto é así que o celebraran, por un lado os mariñeiros e por outro lado os conserveiros. Fixeran unha gran festa e uns bailes que quedou, pois, na memoria popular aqueles bailes, tanto é así que os que tuveron iniciativa foron os mariñeiros. Fixeron o baile do ollo, lle chamaba. O ollo, pois, é un lugar onde se xunta no mar, non? Moito peixe para alargar e tal. Entonces os conserveiros, que además eran un pouco a clase, un pouco élite social, fixeron o baile da escama. Paulatinamente, os aprendices de pescadores pasaron da escola do mar, na que o mestre foi o pai, á escola en terra, na que podían prepararse para as novas tecnoloxías que estaban a desembarcar. Unha dúcia de barcos eran de madeira, sí, pero eran barcos moi bons. Barcos que competían con calquera dos do norte pa o bonito e pa todo eso. E así se foi tirando hasta a hora que se chegou de chapa e foi evolucionando a pesca según foron evolucionando os tempos. Tiñamos 60, 65 brazas de largo por 18 ou 20 de alto. Tiñamos máis. Que en cambio agora, pois, os barcos dos meus fillos tenen 300 brazas de alto, de largo, por 70 ou 80 de altura. O sea que aí ven o que cambiou desde aquela época a esa. Máis ou menos a maniobra de largar e todo, pois é o mismo. Que pasa? Que éramos máis tripulación porque había menos máquinas, menos grúas, menos historias, os aparellos eran moito máis pequenos. E a partir de aí, pois, os cambios son, pois eso, melloras en aparellos máis grandes, melloras en aparatos electrónicos, sónares, sondas e todo eso. Bueno, hai un cambio bastante grande desde que empecé eu, que anterior, cando non había, pois xa me dirás. E bueno, pois iso, sobre todo grúas hidráulicas, todo prácticamente xa a mao non se fai moito, non? Pasouse a ir casi sin aparatos po mar, todo falando de aparatos de radioeléctricos, tanto pa localización de bancos de peixe como pa posicionamento, non? Os fillos comigo consúltano e dicenme como son os aparatos e os aficionados que son, que ven o peixe, marcan e nosotros eso non facíamos. Nosotros, a mí, aunque me tocou andar co sonar, pero non é como agora, porque agora eu vexo aos pícaros, aos meus fillos, que dicen, encontramos o peixe, fixemos un puntiño, e paramos o barco, xa sabemos pa onde vai, xa sabemos pa tal, e nosotros non, nosotros tiña que ser todo a base de mirar, e de mirar moito, e moitas veces engañábamos, claro. Estes avances e melloras nas embarcacións supuxeron tamén un agravamento nun dos problemas endémicos deste porto, a súa configuración de acceso. Foz foi, ao longo da súa historia, un pobo eminentemente mariñeiro e pescador. Pero houbo xa de punto de partida digamos que unha barreira natural que foi a que realmente fixo que a actividade pesqueira e mariñeira desaparecera do Porto de Foz. É a entrada ao porto, a famosa barra, onde, por certo, perderon a vida moitos mariñeiros de Foz. Os de Foz conocémola ben. Neste porto, por desgracia, aí xa papou moitas, bastantes vidas. Porque hai que entrar e salir, se che cadra unha contramarea avanzando, baixando a marea, é moito máis peligroso. Que era moi peligroso para as embarcacións pequenas. Teño varios detalles aí, de varios compañeros que xa perderon a vida aí na barra de Foz. Eso a nosotros marcábanos moito cando andábamos ao mar, que viñamos e tiñamos medo aí na barra. Para andar neste puerto hai que ser, non va a ser pescador, hai que ser mariñeiro. Este hándicap condicionou en gran medida o discorrer da actividade do porto e tamén o seu futuro. Xa no ano 30, 1936, os mariñeiros da cofradía de pescadores pedían un porto exterior porque eran conscientes de que non era viable a navegación e a entrada e salida ao porto co atranco que significaba a barra. Sí, bueno, pois daquela era curioso, porque aquí sempre foi un puerto de mareas, sempre tiñamos que andar con mareas, logo non nas pleamares, pero de media marea en diante. Que pasa? Que o que pescábamos era sardiñas, chicharros e tal, e daquela vendíase moito pa fábrica. Entonces, moitas veces entrábamos a vender co bote pequeno, cando estaba baixa mar, entrábamos co bote, vendíamos pola muestra e depois esperábamos a que viñera o camión, mentre se iba facendo a marea. Porén, a pesca, ademais de ser unha fonte de riqueza para Foz, foi tamén un nexo de unión entre as súas xentes. Sabido é a estreita relación dos pescadores focegos con outros portos da cornixa cantábrica, vínculo que aínda permanece intacto hoxe en día. Nos anos 50 foi cando empezaron, ou xa nos 40, empezaron a ir os mariñeiros de Foz, os barcos de Foz, a costeira do Bocarte, al este, donde tiñan además unha relación tremenda. Hai que a tal punto había un pobo, Laredo, que tiña unha relación con Foz tremenda, tanto é así que hai unha especie de irmanamento entre os dous povos. Laredo dedicoulle unha rúa ao pobo de Foz e Foz dedicoulle o Paseo de Laredo. Laredo, pois era como se estuviéramos en Foz. Allí saltábamos, cando non íbamos ao mar, que había moitos días que non íbamos ao mar, íbamos traballar á fábrica, escabezar no Mocarte, e pagábanos as horas, pagábanos bastante ben, o sea, que sacábamos pa vicios, pa andar por aí comendo unha chuletita e tal, e ir ao cine, era o que había. E iso creou, pois, tamén en fin, este carácter que, bueno, que é propio da xente do mar, de aberto, de acolledor, e todo eso. Pero aquí viveuse moi profundamente o ambiente mariñeiro, non só na economía, sino no aspecto social. O mar sempre lle serviu aos focenses como vento impulsor da súa economía. Ata os anos 70 do século pasado, falar de pesca en Foz non era só falar de faena. Arredor do mar estableceuse tamén un importante tecido industrial. Os estaleiros, os portos e as subministracións para barcos crearon o principal medio de vida para moita xente do pobo. Foz ten unha gran tradición, tanto é así que o licenciado Molina, na súa obra sobre Galicia, dice que no Porto de Foz, bueno, dicía que era o terceiro porto de Galicia de construcción, despois de Noia e a Guarda, me parece que era, e dicía que en Foz que se construían gentiles buques e de mucho porte. Estamos falando do século XV. Pero bueno, ese é un dato que queda aí para a historia. Pero aquí sí, aquí no século XX foi moi importante, sobre todo a primeira metade do século XX ou hasta os anos, sí, hasta os 70 acaso, foi importante. Daqui saliron barcos para podemos decir, para todo o Cantábrico. Este que mencionabas ti agora, de que era o máis grande do mundo, era precisamente para a flota de Orio, en Guipúzcoa, non? E entonces de aquí saliron barcos para todo o norte, para todo o Cantábrico. Porque antes aquí había cinco astilleros en Foz. Estaba David, estaba Santiago da Puebla, estaba Beltrán, César Beltrán, estaba Moreno e estaba Néciga. Cinco astilleros. E quedeime cun astillero de Santiago Pérez Mariño e aí empecé a construir embarcacións, que embarcacións pequenas. Fixen pa Burela, pa Ribadeo, pa Foz moitas, pa a parte de Asturias, embarcacións de 7 metros, 8 metros, 10 metros. Pero o mar, que tanta riqueza lle deu a esta vila, ás veces tamén lle trouxo grandes traxedias. Andado no Toro no meu barco, entrado na Coruña, un barco que estaba, era un barco cargado de madeira que deu volta, e vi que, o sea, estábamos os outros, entrábamos e tuvemos ali presentes, no, foi o único naufragio que vi, ni correlos no mar de coller temporales, sí, pero a Deus gracias. No Ruiz de Rei, ese barco embarrancáramos allí en Luarca, e bueno, non pasara nada, non pasara nada. Perderas o barco, por supuesto, pero non pasara, non, gracias a Dios, non houbera ningún, o sea, salváramonos todos sin rasguño. Pero bueno, sí que foi unha experiencia, un barrancamento e perder todo ali, salir en balsas. Foi nos ben ata, gracias a Dios non pasou nada, pero íbamos navegando, iba outro barco ao costado que chamaban a Madarrosa, e cando mirábamos para el, nosotros dicíamos: "Esa vai ir a pique", porque víamos ya está a quilla. Non. E eles, ao parecer, cando chegamos á terra, dicían o mismo que nosotros. O temporal fora grandísimo. Bueno, non pasou nada, chegamos á terra, gracias a Dios. Eu tuve dúas desgracias moi grandes, sobre todo unha. Esa foi a cousa máis que por aí que non hai día que non me recorde. A mí afogouse un home. Andábamos ao chicharro e caiu ao mar e. E o home foi, encontrámoslo. E despois no 88 perdemos un barco. Ali na boca de Luarca. E son disgustos moi grandes, síntense moito, moito, sobre todo do home. Era un veciño, un conocido, e son tragos moi grandes, moi grandes. Ese foi moi grande, máis que o do barco, eh? O barco ao fin e ao cabo, xa andaban os meus fillos no barco, eran novos, estaban solteiros. Pero bueno, deso salse. Pero o outro recuerdo é imposible olvidalo. A forma de vida do pobo xiraba en torno á pesca. O amor a este oficio pódese apreciar actualmente se nos achegamos ao local social dos vellos mariñeiros, situado ao pé do porto. Así mesmo, a confraría colabora regularmente coas festas locais de marcado carácter mariñeiro, como as patronais na honra da Virxe do Carme, e tamén as adicadas a promocionar os produtos do mar, como o berberecho. Os pescadores focegos sempre se preocuparon pola conservación das súas capturas. O asentamento de conserveiras posibilitou que as xentes do mar conseguiran, pois, un maior valor engadido polo seu traballo. Esta industria permaneceu esplendorosa durante moitos anos neste porto, chegando na década dos anos 50 a establecerse na vila ata seis factorías adicadas a esta labor. Estas fábricas supuxeron o sustento para unha grande parte da poboación e da economía local. Foz era mar pola actividade pesqueira, polas súas conserveiras. Ten en conta que, por exemplo, fábricas de conservas chegou a haber seis traballando un tempo. E algunha, como foi Conservas Dalo, Damián López, moi importante, importantísima, era das que lideraban en todo Galicia esta actividade, non? Pois había épocas do ano no que traballaban máis dun cento de mulleres. Nos anos 40, Foz tiña unha flota de uns 40 barcos e cerca de 400 mariñeiros. Claro, esas son unhas cifras que hoxe non son nin imaginables, non? Tendo en conta canta menos población tiña o pobo que ten hoxe, que era a mitad, non? Ou menos, acaso. O mar en Foz, neses anos, durante moitos anos, porque xa digo, podes calcular desde o 30, por exemplo, hasta o 90, acaso, pois sí, pero a partir de aí veu un hundimiento e hoxe xa digo, con gran dolor de corazón, eu penso que non volve a ser mariñeiro Foz. Xa na década dos 70, a aplicación masiva de xeo e frío industrial propiciou outro dos grandes cambios na flota focega. Paulatinamente, fóronse construindo infraestruturas que suministraran xeo aos barcos e a lonxa para conservar as capturas, que logo os camións podían transportar aos principais mercados. Cando empecé, bueno, xa era outro patrón maior, por supuesto. E daquela sí que había actividade, daquela fixerase a fábrica do hielo, daquela, bueno, xa che digo, vendíamos aquí, vendíamos todos os barcos aquí, aínda cos problemas de mareas, pero sí que vendíamos, fixose a fábrica do hielo, fixose a lonja, bueno, pois sí que había actividade, sí que había actividade, a cofradía actuaba pois como a calquera casa vendedora, vamos, o sea, todo servicio de caixa, servicio de hielo. Irónicamente, este desenvolvemento tecnolóxico foi en parte un dos motivos que propiciou o inicio do debilitamento da pesca en Foz. A maior profesionalización de homes e medios trouxo tamén aparellado o florecemento dun sector pesqueiro que para subsistir tiña que ser cada vez máis competitivo. A cofradía funcionou sempre bastante ben hasta que se empezou a facer a fábrica esta de hielo, que a fábrica de hielo foi das que nos trouxo de cabeza. A cofradía antes estaba ali, era unha casa que tiñamos ali, pois fixose esta de aquí, e daquela vendíase aquí, vendíase moito peixe, porque aquí viñan os quintaneros e viñan todos, e non iban para outro lado, viñan para Foz exclusivamente vender, e levar trastados aquí na barra, eso sí, levaban trastados e viñan vender. Viña vender, todo o mundo viña vender a Foz. Daquela vendíase moito, moito peixe aquí. Incluso os de baixura, que había 12 ou 14 lanchas, aquí todo o mundo vendía aquí. E os últimos que vendemos fomos eu casualmente, mas un compañeiro. E bueno, xa cando entrei eu xa non había iso, non? O que pasa é que, bueno, pois, por seguir coa cofradía e tal, porque a verdade é que era pois un momento delicado en deudas, porque a fábrica do hielo pagábamos moito, sí que tiñamos un momento delicado económico, e bueno, pois houve que apretar un pouco o cinturón, reducir gastos de, pois, empleados que tiñamos aínda, e bueno, pois quedaronse así cunha actividade un pouco pasiva, pero bueno, aí estamos, ahora prácticamente estamos ben. Calquera industria que se monte ten que ter unha cadena de produción, e esa cadena de produción ten que ser constante. Entonces, se non hai o produto, a fábrica non produce. Entonces de aí foi a forma de primeiro empezou o peche polas fábricas de conserva. Ao logo ver a conserva, que pasou? Que o que antes se botaba á conserva, hoxe prácticamente se conserva, se vai pa fresco. As fábricas empezaron a comprar menos e a vender po fresco, xa había que andar co peixe máis ágil, entón, pois claro, o puerto de Foz foi quedando un pouco deshabilitado por eso, porque non se podía estar esperando, e claro, tendo puertos bos ao lado, lonjas máis modernas e tal, pois foi nos absorbendo un pouco. Estuvamos vendendo aquí un ano e houve que desistir. E entón estábamos perdendo cartos e vendelo aquí e vendelo en Burela. Claro, ela é razonable, iban para Burela porque ali había de todo. Entón aquí igual andabas ao pulpo, non había máis que pulpo. Outras veces andabas ao congrio e había congrio só. E claro, esos tempos quedaron atrás. Houve que adiantalos e iban para Burela, moi razonable, que ali compraban merluza, compraban congrio, compraban de todo. A cofradía de Foz mantense polo 1% que mandamos de retorno de Burela, das capturas que temos que vendemos en Burela, pois mandamos para aquí 1% do que vendemos ali. E por iso sobrevive, e máis algunha axuda que temos da Diputación e do Concello. Compre engadir ademais un feito clave nesa mesma época, finais dos anos 70, o asentamento da factoría Alúmina Aluminio na comarca. Isto motivou que moitos mariñeiros trocaran o seu posto a bordo para ir a traballar a esta industria. E non mira moita xente da que había aquí, pois moita xente, pois, torrechos, porque convineu e tal, pois marcharon para traballar ás empresas que viñaron facer a aluminio e outros quedaron xa en aluminio. Entonces, ao marchar esa xente, deixaron un vacío moi grande que non se puido encher, o sea, ese vacío non se deu rellenado con xente porque, claro, os armadores daqui, os patróns estaban moi acostumbrados a ter xente que era xente, pódese dicir do mar, xente que sabía o oficio, xente que non facía falta dicirlle o que tiñan que facer. Entonces, para traer xente do outro lado e tal, decidiron vender os barcos. Empezou a escasear o traballo e foi cando tuve que ir pa Alcoa, coxe a Alcoa. Quedamos aquí sin traballo, non había contratos de embarcacións, e tuvemos que ir pa Alcoa. Tuve que ir pa Alcoa. Metíme en Alcoa e seguí tendo o taller. E como traballaba a turnos, tiña os fillos estudiando, e daba moito e iba facendo así embarcacións pequeniñas, en horas perdidas. Despois a xente empezou a escasear, cando veo a aluminia sobre todo, que me tocou a min, cando veo a aluminia, o puerto de Foz, eu digo sempre, non sei se estou acertado se non, pero o puerto de Foz un dos que o arruinou foi a aluminia. Porque foi a xente para traer a aluminia. E aquí había catro ou cinco armadores, catro ou cinco armadores que tiñan fillos, entonces eses fillos xa non foron ao mar. Non foronse para a aluminia. Bueno, a evolución foi indo a menos, pero máis que nada porque o peixe foi indo a menos, non se gana moito, e os chavales novos non queren vir para o mar, e foronse vendendo barcos e desguazándose, uns vendéronse, outros desguazáronse, e pouco a pouco foi indo a menos. Estes condicionantes fan, desgraciadamente, que a continuidade no tempo de Foz como porto pesqueiro non sexa tan prometedora como as súas xentes desexarían. Se lle vexo futuro? Moi pouco. Lle vexo eu aquí. En Foz non lle vexo futuro ningún. Tal e como está o puerto, e como está a situación, non lle vexo futuro ningún ao puerto de Foz. Coa pesca, vexo mellor deportivamente. Non se sabe o que pode pasar de aquí a 10, 15 anos, se non hai o traballo en terra, pois a xente volverá para o mar, si pode ou. Aquí falla o capital humano, no sentido de que non o hai. Non hai xente disposta a ir ao mar. Pero claro, eso tamén é o que o simboliza un pouco no sentido de que creo que en general hai unha tendencia a xente do mar en abandonar o mar. Así na baixura, no noso logo. Miras para atrás un pouco e non ves quen viña detrás, o sea, os fillos, miras o fillo daquel, o fillo do outro e tal, bah, van por outras vías, hai pouca xente que viña detrás. E claro, cando hai pouca xente que viña detrás, pois parécenos que cando acabe esta generación que estamos ahora activo, parécenos que vai estar un pouco complicado de o que é a baixura. Ahora, pescar, hase pescar sempre, eu que sei. Moitas veces cando vemos todo moi negro, pois aparecen solucións solas. É sabido que ningunha cousa adoita ter o mesmo valor sempre. O marisqueo, a pesca e todo o que o rodea é sin dúbida un dos maiores valores que tivo, ten e terá Foz. Conservalos na memoria e tamén na propia realidade é igual que conservar o noso patrimonio, porque a cultura mariñeira e a cultura galega son exactamente a mesma cousa.